agradezco o esforzo que fixeron todos os servicios de informática do Concello para que este pleno, por primeira vez, pois xa poda ser retransmitido para aqueles veciños pois que podan estar interesados en todo o que aquí se debate. Este é unha, entre outras das medidas que estes días puxeronse en marcha que teñen que ver coa transparencia, e que entre elas pois este era un compromiso que habíamos adquirido e lle agradezco pois os traballos que fixeron para que sea posible a este servicio informático. Entonces, o primer punto é a aprobación se procede da acta da sesión do 27 de xullo de 2015. Se non teñen pois ningunha cuestión que houbera que modificar, engadir, pois dámola aprobada por asentimento dos presentes. O seguinte punto é a aprobación da conta xeral do Concello, en este caso do ano 2014, como ben saben, pois debido ao que son as eleccións municipales, debido ao pleno de investidura, pois levou un retraso sobre o que ven sendo habitual na aprobación das contas xerais por parte deste Concello. Bueno, teñen todos vostedes os datos da mesma. Eu creo que, a pesar do importante esforzo que o Concello tuvo que facer, sobre todo adiantando cantidad de cartos do que era o proxecto Ribeira Atlántica, sin que durante o ano 2014 foran ingresados en aquel momento pois prácticamente 3 millóns de euros, despois chegou a 5, pero que non habían sido ingresados en este Concello, pois modificou un pouco as grandes ratios, pero que eu creo que siguen sendo importantes, non? Sobre todo, lóxicamente, se disminuyen os fondos líquidos, posto que, como antes decía, o feito de non ter ingresados eses cerca de 5 millóns, pois a diferencia que hai. De todas formas, eses fondos líquidos chegaban prácticamente aos 5 millóns de euros, había un remanente de tesorería de 8.788.000 euros, e, polo tanto, se falamos que para gastos xerais, a pesar de todas estas, digamos, cuestións que estou a mencionar, son de 1 millón de euros, pois se podrá ver a boa saúde financiera. Se pensamos que tamén a carga financiera vai disminuindo, a pesar do importante esforzo que fixemos todos os ribeirenses, tendo que solicitar 2 millóns de euros do que foi o proxecto Ribeira Atlántica, o cual volvo a agradecer unha vez máis que todos os grupos hubieran apoiado esa solicitud crediticia, pois é o que se solicita, non? Porque ao final a aprobación da conta xeral pois simplemente é aquel apartado que di que os informes técnicos, porque non deixa de ser un traballo técnico, pois que a contabilidade é a real e fiel magnitud do que é do Concello. Por lo tanto, se hai grupos que queren intervir, doulle a palabra. Sí, señora García. Ben, señor alcalde, se nos presenta aquí unha conta xeral a debate. Pouco hai que dicir. Como sempre, os presupostos a nós, despois de mirar os informes e a conta xeral, nos volven a dicir que sigue sendo unha relación de gastos e que, ademais, representa ou presenta unhas debilidades que se repiten ano tras ano e que se sigue sin corregir. Para falar un pouco da conta xeral, señor alcalde, no anexo e no informe dos servicios de intervención, volve a aparecer algo, señor alcalde, que no tempo que levamos aquí, dicímolo un ano tras outro, e que nos parece increíble, que incluso ahora, e a exigencia moitas veces do Goberno Central ou de Economía e Facenda do Goberno Central, sígase sin corregir. A parte de los recoñecementos extrajudiciales
eso somos capaces de entender o que pode surxir en un momento determinado, pois un gasto que non hai máis remedio que recurrir a estes métodos que tamén o fai, digamos, a lei o permite. Pero o que non entendemos, señor alcalde, é que eu creo que deben de levar así 20 anos, ou 20 e tantos, ou 30, que en todas as contas xerales nos aparezca os reparos suspensivos, e non é que non sepamos que os reparos suspensivos despois se poden arreglar, legalizar, etc., que quedan a criterio da decisión dos políticos. É simplemente que o que lle asusta a IPDR é que neste momento, que a situación que estamos vivindo, non se teña amañada esta situación. E me refiero ao informe das facturas, arrendamento de servicios de club de natación, Ribeira, monitores deportivos, conserxe, mensualidade servigal, amará, recaudación, gestión, ecosistema, Sanambi, obras e servicios, etc. Bueno, aquí hai hasta Combustibles Puebla, Los Ángeles Gas, Jesús Lijó, bueno, non voy a seguir nombrándolos. Pero sobre todo o que se refiere ao arrendamento de servicios a determinadas persoas que levan anos prestando estes servicios ao Concello, aos ciudadanos do Concello, me parece increíble, señor alcalde, que no 2015 sigamos sin telo amañado, ou sin telo ustedes, que son os que gobernan, amañalo. Habrá que buscar unha solución. Me parece que crearlles esta sensación ás persoas que levan tantos anos traballando aí, que non sepan que vai a pasar con seu traballo, ni con seus postos de traballo, que non é xusto, como tampouco é xusto para os ciudadanos de Ribeira que todos os anos veñan estes reparos suspensivos, porque ao final vamos a pensar todos de que aquí non se xestiona como se deben de xestionar os recursos públicos e que mentras non haxa un aviso serio que lle pode causar un perjuicio ao Concello, pois que dá igual e que pasamos e que pasamos e que pasamos. Eu creo, señor alcalde, que ten usted a obligación no próximo ano 2016 solucionar todos estes problemas e solucionarlos de forma que non sean ca privatización, senón deste Concello, buscar solucións legales, darlle unha resposta a esta xente, que vayan tranquilos e que se siga mantendo este servicio, que é bo, ademais, para os rapaces de Ribeira. E sigo, señor alcalde, con outro informe sobre a liquidación do orzamento de gastos. Aquí, señor alcalde, volvenos a dar a razón, digamos, de algo que en todos os presupuestos lle di PDR, e levamos uns cuantos, con usted e sin usted. É dicir, nos últimos presupuestos, usted fixo uns presupuestos e nos presentou por 22 millóns de euros, máis ou menos, redondeando, un pouco máis. Ben, señor alcalde, nós volvimos a dicir que non eran os presupuestos distintos dos demais, que era unha relación de ingresos e de gastos, que non se veía un proxecto adaptado ás necesidades sociales e económicas que estaba vivindo o Concello de Ribeira. Ora nos presenta a liquidación e nos di hai unha modificación orzamentaria de 12.500.000 e pico euros, co cual, ao final, o presupuesto se convirte en créditos orzamentarios definitivos por 34 millóns, casi 35 millóns. Eu non vou a recoñecer que non sea necesario, e que non fora, ademais, a facelo porque o tiña que facer polas demandas ao mellor que van surxindo. O que sí nos dá con isto é a razón de que cando se elaboran os presupuestos non se estudia realmente as necesidades e a situación que vive Ribeira para facer os presupuestos aceitados. Eu teño que recoñecer, e non me costa ningún traballo, que usted foi un alcalde nestes 4 anos anteriores donde inverteu en obras con apoio de moitos grupos da oposición e que están aí para ver e que poden ser incluso uns recursos económicos orientados ao turismo e, dende logo, sin dudas, de benestar para os ciudadanos de Ribeira. Pero eu creo que hai que dar un salto e pensar, ben, hasta aquí fixemos inversións. Ahora que nos toca, se a situación social sigue sendo a que temos, eu creo, señor alcalde, e aproveitando a conta xeral e os informes que hai aquí, simplemente recordarlle que estes presupuestos, para que para o ano que ven, na conta xeral, non repitamos o mismo, sean máis pensando na situación social e económica da xente de Ribeira, con todo o esforzo que se poda facer, que non unha relación de ingresos e gastos onde se dispoñe para facer obras. E, dende logo, lle ten que pedir aos seus concelleiros, os que sean responsables, que non poden chegar e pagar unha factura sin que haxa un informe preceptivo
para que se justifique este gasto. Eso ten que acabar, señor alcalde, e máis hora que está facendo un esforzo, para a claridade e para a transparencia, pois os ciudadanos teñen que saber que todo o gasto que se fai neste Concello está informado previamente, para que tan pronto chegue a intervención non lle poda poñer reparos. Eso ten que ser un esforzo que ten que facer. E, dende logo, recordarlle o que recordamos sempre, señor alcalde, que hai que buscar algúns recursos para acabar con este saldo de dudoso cobro. Os insumisos fiscales non sigamos con eles, señor alcalde. Ten o apoio de IPDR para que esta xente faga o que fai o resto dos ciudadanos. Nada máis, porque o resto é máis ou menos o de todos os anos, e nos preocupa eso, que non cambie e que sempre veña na conta xeral a mesma debilidade deste Concello a hora da xestión dos recursos, non solamente económicos, sino humans das persoas que prestan servicios a eles, e que non sean capaces de correxirse de forma que non se dañe a esas persoas que están aí e que levan tempo aí, e tampouco os intereses dos ciudadanos que o depositan no alcalde, no equipo de goberno do alcalde, que foi o que foi elegido para gobernar. Nada máis. Gracias, señora García. José, señor Chou. Bueno, en relación a este punto, el Grupo Municipal de Ciudadanos se abstendrá, dado que las cuentas motivo de aprobación son el ejercicio 2014, ejercicio al que no pertenecemos a la corporación. No tenemos datos suficientes para votar de otra manera y el plazo que se nos ha dado para el estudio de las cuentas ha sido insuficiente. Gracias. Sí, señor B. Gracias, señor alcalde. Bueno, vista a conta xeral presentada do 2014 cos reparos suspensivos do interventor, as anomalías do ICIO, así como delegacións de competencias relativas ao imposto do IBI e do IAE, así como o grado de execución do presuposto, xunto co cálculo do remanente de tesourería, saldo de dudoso cobro, o Grupo Municipal Socialista vai votar en contra. Gracias, señor Vila. Señor Vázquez Cobas. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois primeiro dicir que esta conta xeral ten todos os informes favoráveis de intervención. E tamén dicir que repítense as anomalías que en materia de ingresos e as resolucións contrarias aos reparos suspensivos. Isto repítese como os últimos anos. Xa falou a señora Rosa Pose deles e estou totalmente de acordo con ela e non quero repetir o mismo. O que si lle quero dicir, señor alcalde, é que isto é exactamente o mesmo que ven no anexo de intervención do ano 2013. É unha cousa que me preocupa un pouco. Dice que a carga de traballo que ten impedido até de agora emprender os traballos de fiscalización posterior aos que se refire a norma e salienta eivas en materia de xestión, inspección, recadación e liquidación de ingresos municipais. Eu quero lle dicir que me parece ver no informe de intervención que houve unha melloría na inspección. Creo que hai, aunque houve 80 actas e tal, en fin, hai unha pequena melloría. Pero creo que ainda non é suficiente. Por outra parte, algunhas das cousas e das dúbidas que xera esta conta xeral son cousas que xa foron tratadas neste pleno. Estoume a referir aos expedientes extraordinarios de crédito, con moitos destes reparos, verdad? Quero lle dicir, señor alcalde, que haberá que ir pensando en implementar un plan de inspección e control tributario. Porque non podemos estar, eu levo aquí, creo que son casi 4 anos, e os 4 anos son a mesma historia. En algún momento habrá que sentarse e dicir, bueno, imos facer un plan, non sei se fai falta persoal en intervención, non sei como é, pero habrá que darlle unha solución, porque a solución non é terlo todos os anos ao pleno. E por outra parte, efectivamente, ten razón a señora Rosa Pose, tamén todos os anos veñen a lista dos dubidosos cobros. Pois eu, isto xa estaba vindo aos plenos moito antes de ser concelleiro. Señor alcalde, en algún momento tamén habrá que sentarse e estes cobros que levan 30 anos sin cobrarse, pois habrá que tomar unha decisión. Porque non podemos estar aquí cas dedos inmemoriais, facendo as contas de dedos inmemoriais, pois se hai que facelo,
o noso grupo está disposto a facelo, porque que senón non vamos estar todos os anos así. Digo eu, Bueno, pois, como di a normativa, aínda que o voto favorable pola nosa parte non implicaría ningunha responsabilidade polos acordos que en ela van reflectidos, que é o que di a norma, nós, como fixemos os últimos anos, sendo un pouco coherentes co voto que demos nos orzamentos en contra, tamén votaremos en contra desta conta xeral. Moitas gracias. Gracias, señor alcalde. Moi boas. Perdón, señora Lordui, pasa que normalmente ten que ser vostede a primeira, como non estaba, pode falar. Gracias, señor alcalde. Yo voy a votar a favor porque yo en el año 2014 formaba parte de este equipo de gobierno y sería incoherente por mi parte no apoyar la cuenta. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Lordui. Señora Pousos, agora sí ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Moi boas tardes a todos e a todas. Ben, estamos aprobando a conta xeral do 2014 despois de haber sido dictaminada pola Comisión de Facenda o pasado día 3 de agosto. Como ben decía o señor alcalde ao inicio da sesión, esta conta incumpreuse inicialmente o prazo de someter a ese ditame da Comisión Especial de Contas que tiña data límite 1 de xuño por precisamente coincidirnos con esa época de cambio de nova corporación. Ben, dito isto, por parte do noso grupo queremos destacar que a conta xeral reflexa, pois recolle todos os movimentos económicos patrimoniais que presenta a actividade municipal ao longo do ano e recóllense en todos os estados perfectamente incorporados á mesma, pois todo aquilo que nos requiren para dar cumprimento e proceder despois de que isto se aprobe neste pleno, dar rendimento desta conta aos órganos de controis externos. Ben, é unha conta que mostra uns resultados positivos, como ben se decía aquí, mostra un resultado de remanente de tesorería positivo que despois dos axustes correspondentes supera 1 millón de euros, mostra un resultado orzamentario positivo en máis de 187.000 euros, mostra un nivel elevado de execución, posto que tanto a nivel de execución de obrigacións recoñecidas de gastos como de dereitos recoñecidos en ingresos, os pagos efectuados sobre os mesmos e os ingresos efectuados sobre os mesmos acadan o 90% desa porcentaxe e facían referencia aquí por parte de distintos grupos a diversas incidencias que se mostraban aquí. En relación á materia de ingresos, ben se fai constar nesta conta xeral que se realizaron distintas atas de inspección de distintos impostos municipais e tasas. Así fixeronse atas de comprobación dese imposto de construcións, instalacións e obras, un imposto que no noso Concello xestionase en réximen de autoliquidación, co cual unha vez que se presentan, digamos que as licencias de ocupación, pois é en ese momento cando se procede a inspeccionar as obras. De todos os xeitos, este equipo de goberno sí prevé facer, levar adiante unha inspección sobre todo desas obras maiores para mirar a evolución e sobre todo tendo en conta todas esas, digamos, solicitudes de devolución que se teñen presentado neste Concello por mor da paralización da construción de distintas obras que estaban aprobadas polos distintos interesados que as tiñan solicitadas. Fixéronse tamén numerosas atas de inspección en referencia a esa ocupación que se fai da vía pública con aproveitamento particular e con esas instalacións de mesas e sillas na vía pública e tamén se fixeron, como non, expedientes de comprobación desa tasa de ocupación tanto do solo, bolo e subsolo da vía pública por parte das distintas compañías de servicio, tanto de electricidade, de telefonía e de gas. Ben, eu creo que por parte da señora García Pose se decía simplemente que aquí o orzamento reflexaba un listado de gastos e de ingresos e señora García Pose, non se olvide vostede que eso que vostede chama relatorio é precisamente onde se contempla pois os créditos necesarios, ou polo menos así o que estimamos a principio de ano, para poder afrontar os mantenimentos de todas as instalacións municipais e o funcionamento de todos os servicios. Fan vostedes tamén esas suxerencias en canto a que hai que mellorar a xestión
evitando así recurrir constantemente a esas modificacións orzamentarias, posto que o orzamento evidentemente sufreu un incremento considerable desde ese documento inicial que se aprobou ao longo de todo o ano con todas as incorporacións e modificacións que fomos facendo. Ben, eu creo que nos podemos congratular de poder facer modificacións orzamentarias á alza porque eso é o que precisamente derivado de ter un remanente de tesorería positivo nos dá a posibilidade de poder atender obrigas que nos van xurdindo, atender esas necesidades que nos van xurdindo ao longo do ano que inicialmente ou ben non estaban previstas ou ben inicialmente porque non podíamos contar con esa cobertura de ingresos iniciais no orzamento, si podemos utilizar ese remanente de tesorería en atenderlas. Eu creo que deberían vostedes pois ter en conta de que en cada unha desas actuacións se están atendendo pois demandas que sobre todo afectan aos veciños. E facíase tamén aquí referencia a eses reparos de legalidade que se fai sobre as diversas facturas que polos motivos que surdan nun momento non poden seguir o procedimento establecido propiamente na regulación das bases do orzamento e, polo tanto, tendo que atender igual e solventar a situación presentada, pois se acometen da mesma maneira. Eu creo que se teñen, fijo, e así, se examinamos xa con respecto á conta xeral do ano anterior, podemos observar como eses reparos de legalidade, digamos que se reduciron. E tamén saben vostedes que está previsto, que algúns contratos que todavía quedan pendientes de formalizar e entre eles está ese convenio que facía referencia a señora García Poste que afecta o funcionamento de instalacións deportivas e tamén propósito deste equipo de goberno que saia adiante e esperamos en ese momento tamén cumprir co apoio dos grupos da oposición e ca responsabilidade. Dicirlle tamén que nos distintos contratos que se foron facendo ao longo do tempo por parte deste equipo de goberno ao longo de distintas legislaturas sempre tivemos a preocupación e sempre tuvemos en conta de que eses traballadores afectados por eses cambios de contrato non se viran prexudicados pola nova situación e sempre actuamos nunha posición de defender os seus intereses e de darlle unha estabilidade laboral a esas persoas. En canto ao tema que facían referencia tamén de esas cantidades que constan como de dubidoso cobro e que se fan incluso por criterio de prudencia non se contemplan como remanente de tesorería a utilizar, senón que se descontan do remanente de tesorería xeral por un criterio de prudencia, decirlles que se examinamos ano a ano o transcurso e a evolución das distintas recadacións executivas neste municipio, vemos que está dando resultados positivos, que as cifras son boas, que se está recaudando, pero eso tamén é ben certo que non quita que teñan vostede razón cando efectivamente aquí hai créditos que están, digamos, pendientes de cobro cunha antigüedade que están completamente, digamos, xa poderíamos decir que prácticamente prescritos. Unha antigüedade moi grande, o sea, de superior aos 30 anos e que aí, evidentemente, xa se ten falado tamén dentro en esta nova corporación desa necesidade de efectuar unha depuración de resultas. Mais nada, moitas gracias. Pola miña parte, agradecer tanto aqueles que apoian a conta xeral como os que se absteñen, porque eso, sin dúbida, vai a ser o que nos permita poder render a conta, porque unha conta que non se aprobe é unha conta que se dá como non rendida, é dicir, que nos enviásemos unha conta que hoxe aquí non salise aprobada, traería unhas consecuencias como a perda de subvencións para este Concello. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Bueno, pois eso, explicar precisamente que o que é a conta xeral é que o estado financiero do Concello pois responde ao que aquí se dá. E, polo tanto, como é fiel reflexo da situación financiera dese Concello, por si mismo debía ser aprobada. Dito así, eu decirlle que se hubiéramos cobrado os fondos FEDER pasaríamos, por exemplo, de remanente de tesorería de 8 millóns a casi 13, en concreto 12.752.000. O remanente de tesorería para gastos xerales, o cual podría o Concello dispoñer deles, pasaría de 1 millón a casi 5, 4.994.192. E a carga financiera nestes momentos é a máis baixa dos últimos
25 anos cun 43% do total. Me decía a señora García Pose que empezan en 22 millóns e acaban en 35, ojalá pudera acabar en 40, porque normalmente esos son incorporacións de crédito que se veñen producindo ao longo da legislatura, basicamente por subvencións que se consiguen. Neste caso, a maior parte foi a incorporación dunha que xa tiñamos, que era a do Ribeira Atlántica. O dudoso cobro sempre porque a xente nos entenda. Cando aquí a lei nos permite poñer menos ou ser menos prudente á hora de valorar como que o Concello vai a recaudar cartos que se lle deben, por exemplo, de máis de 4 anos, o Concello pon que non vai a recaudar nada, cousa que non é real, porque só, como decía a señora Pousos, xa se ve a ejecutiva, pois poñemos a efecto das contas de que todo o que ten máis de 4 anos non se vai a cobrar nada. E, efectivamente, eu creo que temos que facer unha depuración, porque hai multitud de cuestións que a xente ten que ter clara. Isto non é que o que aquí non queira pagar non pague. Eu lle poño un exemplo, unha persona que este temporal e que vaya á piscina e que saque un bono da piscina e se vaya de Ribeira, pois, se non declarou eso, se lle sigue pasando a conta da piscina, porque así figura en esa ordenanza, sin embargo, esta persona non sabemos onde está, ou morreu, ou etcétera, etcétera, e figuraría, verdad, en esta conta, xa digo, como pendente de cobro, cando sabemos que non vai a cobrar nin fixo os servicios. Os reparos cada vez son menos, eu espero que no próximo pleno pois podan ser moito menos, porque algún dos que aquí estamos a falando se vai a levar, como é o tema da piscina. E a inversión, é dicir que o gasto social duplicámoslo, señora García Pose. A inversión, eu sempre digo, primeiro, que nós non podemos controlar o gasto corriente porque non lo limita o Estado. O Estado nos di, usted non pode subir o gasto corriente o que queiras. E, polo tanto, o gasto social, salvo que vaya en inversión, que non é o caso, que quixéramos facer unha inversión vai en gasto corriente, aí o estamos limitando, pero porque o Estado non lo limita. E, ainda sendo así, fomos quen de duplicalo sobre o total do presupuesto. Pero eu sempre digo o mismo, o gasto da inversión, que aparte o conseguimos sempre fora, ten retorno. E por que ten retorno? É o que nos permite precisamente despois poder apostar polo gasto social. Cada vez que invertimos 100 euros, 21 xa veñen polo IVA. Os salarios que se lle paga a esa xente ás que facemos que non perdan o seu puesto de traballo, ao final veñen por renta e ao final volven a repercutir no Concello polo menos un 40% deses cartos que invertimos, iso que fai pois que as nosas contas tamén podan ser saludables e despois poder invertir, como digo, pois en outra serie de gastos, non? As anomalías do oicio non hai anomalías, xa llo explicou. Cando se cobra o oicio, se cobra a través do que é unha liquidación provisional que se fai definitiva nun momento. Pode pasar que en época de crisis non fan a licencia, temos que devolver cartos, como así é o caso. O único prácticamente que non se cumpleu de ingresos foi o que son os impuestos indirectos, porque en vez de recaudar polo que é o oicio, é dicir, o de construción, ainda estamos devolvendo en este ano 2015 cartos. Polo tanto, espero que por ben deste Concello cambie para o 2016. E as inspeccións, eu quixera añadir que prácticamente todos os impuestos indirectos, igual que máis do 90% do Concello, dos concellos de Galicia, pois os leva a Diputación, e polo tanto a Diputación vaya si fai inspeccións do que é o IBI, e xa non digo o catastro, non? Aquí nos fixeron o que algún dixo catastrazo de poñer de alta, pois non sei cantas foron, pero antes das eleccións a mí me chegou moitísima xente, verdad, que lle fixeron a inspección do que é o IBI e foi realmente importante, non? E agora, como lle decían, pois vamos a facer o que son dúas inspeccións máis. Unha é a de obras, nos estamos constatando que debido á problemática que temos en inspección de obras, pois é posible que en obras maiores estén facendo obras que non solicitan licencia, polo tanto se vai a facer un barrido de o que son esas cuestións. Polo demais,
agradecerlle a posición de todos os grupos e pasamos a votar a conta xeral. Votos a favor da mesma. Abstencións. 4 votos a favor foron 9, en contra pois 7. Queda entonces aprobada as bases. O seguinte punto ten que ver con un expediente de modificación de bases de execución do orzamento, en concreto para dar virtualidade a dúas subvencións nominativas. Unha é para a Asociación Ámbar, en concreto a colaboración que se lle solicitaron a este Concello de 2.200 euros para a carreira pola diversidade. E a outra é para a Asociación de Empresarios e Comerciantes, que en colaboración co que foi a Cofradía de Ribeira e con fondos GAC, pois quixeron facer o que foi un evento de promocionar peixes de Ribeira, o de menos valor engadido, e polo tanto, pois tamén nos solicitaron o que era unha subvención nominativa para poder leválo adiante. Pareceu que era interesante esta feira, que ademais, polo que eles comentan, vais a repetir outros anos. Eso é o que se propón para a modificación destas bases de execución do orzamento, en concreto a número 52. Si desea intervir algún grupo, si, señora García Pos. Moitas gracias, señor alcalde. Mire, só unha suxerencia que creo que se pode facer para que as facturas non sigan por aí. 2 meses sin pagar, baixa automática, por exemplo. Cristina. E así, pois se vai eliminando e non hai tantas deudas. Nós, sobre a modificación desta base, non temos nada que dicir, señor alcalde, pero o que sí nos gustaría que o miramos, bueno, eu creo que as asociacións aquí en Ribeira non teñen queixa ninguna do compromiso que ten o Concello con elas. Non vou a lelas, nin vou a dicir as cantidades, porque, bueno, nos levaría bastante tempo. O que sí lle pide IPDR, señor alcalde, é que nos presupuestos do ano que ven se poñan as subvencións ás distintas asociacións. Se lles informe e que non se modifiquen ni se amplíen ao largo do ano. Como diría, crédito pechado. É dicir, temos tantos cartos para subvencións, se van a repartir así. Antes de súa aprobación, se lle comunica as asociacións que teñen dereito a cobrarlas como as comisións de festas. A partir de aí non se modifican. Para que eles tamén empecen a ser responsables, se cada 2 ou 3 meses se lle ocurre facer un evento novo, pois aquí os ciudadanos de Ribeira sempre a soltar cartos para as cousas que se lle ocurren. Eles tamén teñen que ter un programa de actividades para que todos seamos responsables e sepamos ben como se van a facer as cousas. Nada máis. Señor García Pose, eso sería posible entonces si fóramos en concurrencia competitiva, porque sendo subvención nominativas é prácticamente imposible. Por exemplo, estas dúas actividades. Si se fai a carreira pola diversidade en Ribeira, precisamente porque un organismo que pertenece a Ámbar, pois lle dá a posibilidade que en Ribeira se faga. Por que fai a Asociación de Empresarios e a Cofradía unha exaltación de peixe? Porque hai outra administración que a través de fondos GAC pois lle dá uns cartos. Entonces ven a conveniencia en un momento determinado de poder facer eso e solicitan uns fondos extra que no que é a programación anual non teñen. Eu creo que evidentemente o que ten que facer o Concello é que eso sea a excepción. E se mira todo o que nos poñemos ao longo do ano, prácticamente o que ven por outra vía non chega nin ao 0, pouco por cen. Polo tanto, a vía normal é ben a concurrencia competitiva ou que nos propios presupuestos poñela a cantidad, que para os servicios do Concello é moito máis práctico, é dicir, que non ter que facer todas as órdenes porque complican moito burocráticamente, ainda que é o máis desexable porque a lei así o pretende, non? Señor Chouza, sí. En relación a este punto del orden del día, quisiéramos efectuar las siguientes consideraciones. La primera subvención que se nos plantea, solicitada por la Asociación de Empresarios, ha sido registrada con fecha 11 de septiembre, un día antes de la celebración del acto, y entendemos que debería de haberse presentado con más antelación, porque damos por hecho que este tipo de actos ya estaban planificados de antemano. También se cita en la memoria de la Consellería, que la Consellería de Medio Rural y de Mar subvenciona parte de su coste. ¿Qué cantidad ha aportado dicha Consellería y qué cantidad ha aportado la Asociación de Empresarios? Entendemos que este tipo de actuaciones deberían de estar planificadas con más antelación e incluirse en el capítulo de subvenciones en los presupuestos. Y de esta manera nos evitaríamos estar continuamente modificando las bases de ejecución presupuestaria.
dado que esta no es la primera vez que se llevan las subvenciones de este tipo a su aprobación en el Pleno. No estamos en contra de este tipo de actos. Todo lo que sea hacer publicidad de nuestros productos contará con el apoyo de nuestro grupo, pero entendemos que hay otra forma de hacer las cosas. Y por último, también reseñar que no estamos de acuerdo en la ubicación de este acto y de algunos más en el mercado municipal, dado que en estos momentos dicho mercado no cuenta con los elementos suficientes para garantizar el acceso a las personas con movilidad reducida, privando a dicho colectivo de poder asistir a dichos eventos. En relación a la subvención solicitada por la Asociación Ámbar, presentada el 25 de julio y que por motivos que desconocemos no fue presentada para su aprobación en el pleno de dicho mes, entendemos también que debería de haberse incluido en el capítulo de subvenciones y de esta manera no tener que recurrir a la modificación presupuestaria que se nos presenta para su aprobación. Y por último solicitamos que estas modificaciones presupuestarias puedan ser votadas individualizadamente. Gracias. A cosa de Ámbar foi no segundo pleno unha vez solicitada. Por aclararlle, o Concello o máximo que pode aportar é o 80% da subvención, en este caso, ni moito menos vai a chegar ao 100 a esa cuantía, pero sempre comproba, evidentemente, que os gastos son moi superiores aos ingresos. Eu non me acordo, por eso non lle podo repostar canto dou o GAC. Sei que é unha cantidad significativa, non sei se 9.000 euros, pero non lle podo decir. Pero prácticamente, se non o programaron, é porque estos son fondos que quedaban do GAP xa prácticamente ao final, e cando tuveron a confirmación de que lle podían dar a axuda do GAP foi tamén a principios de setembro. Por eso, digamos, a actuación ven tan tardía. E por último, decir, bueno, que todos os actos que se fixeron no mercado, que foron 2, tentamos que fora cumplindo totalmente a accesibilidade. No primeiro deles non pudo ser porque non nos deron de alta o que foi, desgraciadamente, porque ademais contábamos os ascensores e o montacarga, pero o segundo deles contou con todo. É dicir, este acto concreto da Asociación de Empresarios hubo total accesibilidade a todas as partes do recinto. No anterior sí que é verdad que non pudo ser posible. Polo BNG, perdón, señor Viles. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós tamén queremos manifestar un pouco a nosa disconformidade con que se incluyan xuntas estas dúas subvencións, manifestar tamén a disconformidade coa cantidade dada ao evento Peixe de Ribeira, pese a ser un evento interesante para os peixes de menor valor, pola cantidade da subvención aportada, que son 8.700 euros dun presupuesto de 18.000. Apoiar a subvención para a primeira carreira por a diversidade, plantexar, como dixo o compañeiro anterior, a posibilidade de votar por separado, e, bueno, comentar que para a concesión desta subvención supoño que terán que presentar as facturas polo importe de 150% a maiores, como a outras entidades. Gracias. No, vamos a ver. Teñen que presentar as facturas e teñen que demostrar que o Concello en ningún caso está financiando por enriba do 80%. Se vai xunto é porque a base que se modifica é a mesma, a 52. E, por certo, as cuantías que se dan, neste caso, son as que solicitaron ambas as dúas asociacións, é dicir, Ámbar por un lado e o que é a de empresarios por outro, que xa digo, eu mesmo acompañei ao presidente e ao presidente das cofradías a consellería, ali se comprometeron a intentar axudar na cuantía que ao final eles fixeron firme, e eu comprometime a axudar no que pudera, a poder ser que eles intentaran buscar fuentes de financiación para que a aportación do Concello fora a mínima posible. Ao final, pois esta foi a solicitude e como compromiso de unha inversión que viña de fora me parecía interesante. Señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois son dúas subvencións, unha de 8.700 euros da Asociación de Empresarios para o Peixe de Ribeira e outra de 2.200 para a carreira de diversidade de Ámbar. Solicítase a subvención, como dicía o señor Chouza, o día 11 de setembro para actividades que son do día 12 e do día 13 no Peixe de Ribeira, mentres que a de Ámbar solicítase en xuño para actividades de xullo. Mire, son dúas actividades que xa foron realizadas, polo tanto,
o que se nos pide aquí hoxe a nós é que validemos o pago. Nós, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, consideramos que esta é unha política de efeitos consumados e incluso improvisados que non nos parece de recibo. Por outra parte, estamos falando de dous asociacións que teñen unha natureza totalmente distinta unha da outra, verdad? Non é igual a Asociación de Empresarios que Ámbar. Tamén teñen distintos obxectivos, claro. E nos facemos unha pregunta, vamos a ver, por que ten que pagar o Concello unha actividade que organiza a Asociación de Empresarios, a Cofradía de Ribeira? Vostedes saben que son empresarios, armadores, que ademais contan ca colaboración da Xunta de Galicia da Consellería do Mar e que tamén contan ca colaboración do Concello de Ribeira. A nós, ao noso grupo, parecenos máis lóxico que esa aportación a paguen eles. Porque, efectivamente, é peixe de Ribeira, pero están promocionando tamén o seu produto e xa les axuda a Consellería do Mar. O Concello, por outra parte, tampouco se pode dicir que non colabora, porque o Concello pon o edificio, a luz, a auga, a recollida do lixo, en fin, creo que é unha colaboración bastante importante. É que, claro, é que aquí parece que o que se nos pida a nós é que seamos unha especie de pagafantas, non? Que paguemos todo, porque os empresarios non van a pagar nada. Deste xeito non van a pagar nada. O Concello pon o edificio, máis paga a parte dos empresarios. Queremos, ademais, que, a ver, así é moi fácil facer actividades, verdad? Se as pagan os demais, é moi fácil facer actividades. A Asociación de Empresarios non é unha asociación que non teña cartos, ou non debía de ter. Mire, eu teño aquí a factura que pasaron, que é de 18.000 euros para esta actividade. Hai cousas que me chaman poderosamente a atención. Por exemplo, os talleres de show cooking, 9.000 euros. Pareceme unha cantidad moi respetable para un par de actividades. 9.000 euros, non sei canto cobrarán agora aí. Porque, ademais, é que depois aparte ainda ven o alquiler do mobiliario, o sea, a cociña e tal, outros 4.000 euros. Con eses gastos casi montamos unha cociña e xa queda ali para sempre. E despois ainda está o pago ao personal de cociña, outros 2.500 euros. A decoración, 1.050. E o material de promoción, que está 1.300. Total, 18.000 euros. Non me parece unha factura moi real. Mire, por outra parte, estou totalmente de acordo con meus compañeros. Me parece que o Concello ten que empezar a tomar cartas no asunto e non a realizar actividades en edificios que non sean accesibles para todos os veciños. E aquí xa chovía sobre mollado. E mire, esta factura é de 18.000 euros. A factura do Percebe é de 18.000 euros. Sempre as leva a mesma empresa, Chicolino. Eu lle digo unha cousa, xa sei que hasta os 18.000 euros non hai que sacar a concurso público. Xa o sei. Pero non é obligatorio non sacalas, Pódense sacar, inda que sean de 15 a 16, pódense sacar. E xa que estamos falando de transparencia, pois sería moito máis transparente que estes eventos saliran e que se puderan presentar outras empresas. Nós temos un pequeno dilema ahora, porque claro, nós estamos de acordo coa subvención que se lle dá a Ámbar, porque nos parece unha factura moi ben justificada, unha actividade necesaria e que debemos de apoiar. Pero sentímolo moito e non podemos meter as dúas cousas. Se vostede nos deixa votar por separado, votaremos a favor da de Ámbar e esta non. E se non, nos gustaría que no próximo pleno trouxera separadas as dúas cousas. Moitas gracias. Vamos a ver un par de cousas. Ao Concello non chegou ningunha factura, Usted debe ter un presuposto, é unha factura oficial. Chegará o que chegue. Igual chega 9.000, 8.000 ou 32.000. Vamos a ver, déxeme falar que eu escoitei no con moita educación, pareceme a min. Ahora, a ver, eso é un presuposto, vale? Entonces, aquí o que vai a chegar a unha factura e as facturas, pois normalmente teñen que cumplir coa realidade da cousa, senón malo é así. Vostede mencionou aquí a unha empresa que, por certo, é das pouquiñas que pode facer determinados eventos porque conta con todo o material para poder facelo. Fai 15 días
estaba na Semana de Galicia na Exposición Universal de Milán. Hoxe está, se non me equivoco, en Lisboa. Por lo tanto, home, debíamos estar un pouco orgullosos que na comarca contemos cunha empresa que dé ese servicio. Pero cada vez, pero non dude, por eso o Concello sempre pide 3 presupuestos. Vale? Ora, eu lle digo unha cousa, se se lle casa unha filla, non lle vai a pedir presupuestos a todo o mundo, vai a pedir a quen sepa que non lle vai a fallar a comida. Estamos a falar dun evento desas características, porque é moi fácil falar por falar, pero son cuestións que non poden fallar. E, polo tanto, a min me parece que, polo menos, nos eventos que fixo o Concello, os empresarios tamén saliron contentos, non fallaron. Entonces, si lle parece, por favor, eu pídolle ao público que non exprese aquí nin a favor nin en contra, e moito menos pois que se podan estar como se fora unha película de humor. Por lo tanto, por favor, respeten eso, porque seguramente algún dos concelleiros podase, pois, en un momento determinado despistar polas cuestións que alleas ao pleno se escoitan. Dito eso, reiterando que a base de execución é a mesma e por eso se trae conxuntamente, pasamos, se lle parece, a votación. Vamos a ver, o que modificamos é a base 52. Eu volvo a repetir, tamén quería falar, señor. Bueno, pero entonces pídalo al principio. Pues no la vi, ahora le doy la palabra. Vamos a ver, No, pero bueno, si levanta igual a man de outra forma, vexo. Dito eso, vamos a ver, porque así tamén quedou antes en entredito. É cuestión de, a máis de creencia, este alcalde o leva dicindo moito tempo, que promocionar os nosos produtos para min é unha prioridade. É dicir, eu sempre conto un exemplo, o cocido faise en todas as casas de Galicia, sin embargo, en Lalín viven 12 restaurantes do cocido. Vale. O percebe, pois o Concello apoia, porque é un produto que se ten que dar a conocer, e non só hai percebe do roncudo, que hai moi pouco, hai un gran percebe aquí, e por eso apoiamos eso. Eu creo que aquí temos un gran problema na nosa lonxa, que é que máis factura en número de toneladas e, sin embargo, a media desa facturación non chega a €1. E non chega a €1 porque produtos como o lirio, produtos como o xurel, produtos como o congrio non teñen ningún valor. Por lo tanto, a min, cando a Asociación de Empresarios me di que teñen a posibilidade a través do GAC de aproveitar uns fondos, e que si o Concello pode colaborar, porque eu a vostedes lle estou pedindo que cambien a base 52, non lle estou pedindo máis cartos, xa fixen unha transferencia daquelos que o alcalde podía destinar. Por lo tanto, que lles... Sí, vamos a ver, non estamos pidiendo dinero a maiores, o diñeiro xa é o que estaba, o alcalde ten unha cantidade ao cabo do ano que pode repartir entre asociacións, que parte dela xa renunciou para que vaya a estos eventos. Por lo tanto, a nós, cando ustedes gobernen, lle va a pasar igual, calquer día lle chega ahora o club de non sei que pode facer o campeonato de Europa, e resulta que non sabía 3 meses antes, se apoyámoslo ou non apoyamos, teñen que decidir. Entonces, se eu tuvera que aumentar os presupuestos en esta cuantía, pois seguramente non houbera feito, reuniría a todo o mundo, pero estou renunciando, digamos, á disposición de outros cartos para poder facer estas axudas, así de claro. Señora Elordi, ten a palabra e disculpe que non a houbera visto. Nada, gracias, señor alcalde. Yo decir que, bueno, pues sí que es cierto que las modificaciones hubiese sido mejor aprobarlas antes de que se celebraran los eventos, pero yo estoy a favor de que se dote de una partida económica a la asociación y a Ámbar. Mi voto va a ser a favor. Muchas gracias. Pues entonces, si le parece, pasamos a voto. Sí. Es que la base de ejecución que se modifica es la misma, que es la 52. No, se va, vamos. Se va a votar tal como hizo la propuesta. Es que, vamos a ver, es que yo non sei para que tienen ustedes esas comisións informativas e a posibilidade de presentar ali enmendas ou a posibilidade... De verdad que a veces non entendo o que ocurre. En fin,
Eu, mentras sea alcalde, vou a exercer de alcalde, se lles parece a todos, e, polo tanto, a proposta da alcaldía era esa, non a modificaron, e a partir de aí, pois, vostedes decidirán se queren apoiar estes dous eventos ou non. Entonces, dito así, pasamos a votar votos en contra de las bases de ejecución de número 52, 7, abstenciones, 5 a favor, 9 quedan aprobadas, e de verdad, eu sempre lle digo que estou dispuesto a falar e dialogar todo con vostedes, pero creo que temos un momento e un lugar para poder facelo, non? E ademais que son cousas que son inevitables. Ojalá eu tuvera isto en enero e fora o evento en marzo, pero conseguiron 13 días antes e o outro estábamos en pleno vacacións de verán os grupos. Dito eso, pasamos ao seguinte punto, que é o proxecto de desenvolvemento dun novo polígono industrial no Concello de Ribeira, na marxen da autoestrada G11 a oeste da autoestrada CP 7310. Por que se identifique o lugar na salida da autovía da Carballa, pero na zona forestal, é dicir, prácticamente desde a carretera que vai a Moldes hasta unha liña de alta tensión que hai dirixíndose cara a Puebla. Os terrenos foron escollidos despois de mirar as alternativas que tiña o Concello de Ribeira para dotar de suelo industrial. O Concello de Ribeira saben que ten unha zona industrial que a mí non me parecía máis axeitada, nin creo que a vostedes, e que ademais quedou afectada por o plan do litoral, que era a de Couso, porque ademais iba a exixir un movimento de tráfico pesado para o cual as nosas vías non están preparadas. Ese, pola propia normativa do litoral, é algo que xa no futuro non se vai a poder desenrolar. Eu creo que gracias a Deus, porque estando ao lado do Parque Natural, creo que o noso valor a defender é o medio ambiente. O lugar onde podíamos directamente desarrollar o plan parcial é, despois, por identificar tamén onde está o Bricoquín hasta a xa entrada a reta da gasolinera de Oleiros, e, bueno, aí, aparte do altísimo coste que ten eso polo terreno onde se desenvolve, o peor de todo é que calqueira que este, pois tanto desde Corrubedo, desde as dunas, e vexa a navallada que supón de impacto visual aquelo, pois o que podría supoñer ter no noso concello un impacto visual de máis de 1 kilómetro cortado aquel monte, e que ademais ibase a poñer as parcelas a unhas condicións que posiblemente fixera que non se vendera ningunha, ou así mo expoñían os que en estes momentos son demandantes de suelo industrial. E a partir de aí, a miña primeira opción era, dixen yo aos grupos, o ter un suelo compartido, igual que se falou moitas veces do macropolígono, que iría da salida da autovía de Puebla hacia o que é a Curota, existindo xa, en vez de ir cara a oeste, temos o polígono da Puebla, que ademais non está totalmente cheo a nova ampliación. Eu propoñía que as seguintes ampliacións se fixeran cara ao Concello de Ribeira, polo tanto, que fora compartido ese macropolígono que estuvera ali. O problema que ten é que o servicio por carretera teríamos que ir hasta a Puebla. Negociamos cas consellerías oportunas que pudera haber un servicio por autoestrada pois directo a esa ampliación, e como solo se nos dou, digamos, como resposta positiva nunha terceira fase. Esa terceira fase é despois de vender máis de 1 millón e pico de metros cuadrados, o cual estamos falando de 2030 ou 2000, sabe Dios, e que non solucionaba os problemas de Ribeira. Mirouse a Carballa, a zona, digamos, baixando, pois hai moitas propiedades, e labradío, e pensouse que a mellor opción, porque tamén o chan podese conseguir no alrededor de 50 euros, pois era a zona forestal, entre outras cousas, porque o valor é menor, pero tamén o Concello ten monte forestal, que é posible que puderamos chegar a algún tipo de acordo ou permuta cos propietarios. Por lo tanto, se fixeron os estudios de viabilidade, se fixeron os estudios de que se necesita para cambiar o plan xeral,
visitamos a directora xeral de Urbanismo, que lle pareceu ben o feito de non utilizar por motivos medioambientais o que era a zona de Xarás. Esta pois terá que sufrir o trámite de unha modificación do planeamento xeral. Por certo, que así aproveito, cando escoito tantas veces que aquí o plan xeral cambiouse, non sei cantas veces, non sei, que conozca non se cambiou en ninguna. Polo menos dende que eu son alcalde, nin hai campos de golf, nin hai grandes urbanizacións, nin hai nada de nada. O que intentarei é que haxa un polígono industrial, se vostedes o teñen a ben, non teñen unha solución mellor. Se a teñen, pois tamén para, digamos, inmediato, como así solicitan eses terrenos moitos industriais de Ribeira, pois estaríamos dispostos a tamén estudiar. Señora García Poseta. Señora Lourdes, ahora vine, Vale, gracias, señor alcalde. Nada, decir que, pues eso, que vuelvo a apoyar este proyecto por considerar necesario dotar de suelo industrial para nuestras empresas en otro sitio. No puede ser pues en la Carballa. Nada más, muchas gracias. Señora García. Señor alcalde, si tuviera voz de soprano, cantaba aleluya, aleluya, aleluya. 30 anos esperando unha ampliación do polígono industrial. Eu non sei cantas veces se trouxo. Teño que recoñecer que aquí xe houve un grupo político que cando era concelleiro Cuiña, se opuso ao polígono industrial en Couso porque había unha visión de futuro ao mellor máis grande que esa. Aquilo era un desastre, plantexalo siquera como unha posibilidade. Sinto polos empresarios que eu sei que hubo moitos que compraron ali parcelas, primeiro porque as vías de comunicación ca posterior vía rápida era moi mala e segundo porque aquel sitio ou espacio pois non se debía estropear con industrias, sobre todo máis ou menos contaminantes. Son así, foron dúas que non debían de haber ido ou que non deberon de ir nunca. De todas as propostas que hubo para ampliación, que eu volvo a decir, creo que é unha deuda que tiñamos todos os que estamos na política municipal coa posibilidade de crear postos de traballo e tecido industrial en Ribeira, benvido sei, ainda que sea con tantos anos de retraso, eu creo que quizás sea maior, porque a mellor podes estender hacia Pobra e podes estender ainda máis ao polígono industrial que xa é existente. Vimos ao longo destos anos como hubo empresas daqui de Ribeira que se foron para o polígono de Pobra por non ter aquí chan industrial para poderse facer as naves ou o que fora necesario para instalar ali as súas empresas. A outra alternativa que tiñamos, que tampouco non era mala, porque tampouco non era para industrias transformadoras ou contaminantes, sino para naves de servicio na carretera hacia o hospital, pois sabemos que creaba dificultades, non só cos propietarios, sino incluso porque se acercaba ao mellor demasiado a zonas de expansión algún día que puderan ser do hospital. Por tanto, esta parece que pode ser a mellor en este momento. Nós nos íbamos a opoñer IPDR se se facía da rotonda hacia baixo, os propietarios e aquel acceso a vía rápida usted viveu-no como vivín eu, hubo moito que negociar para a recalificación dos terrenos, para compensar os veciños e realmente ahora mismo poñerlle ali, inda que tuvera un seto vegetal, etcétera, etcétera, a circulación de camións e un polígono industrial a nós nos pareceu máis adecuado. Aquí, en este momento, parece que é onde menos daño fai e máis posibilidades hai. E a mí, sin ser independentista, me pasa un pouco como os cataláns. Non quero que Ribeira sea un apéndice de Pobra, quero que Ribeira teña seu polígono industrial, a súa ampliación e que podamos ofertarlo a máis empresas para que se veñan a instalar aquí. Se hai empresas, habrá postos de traballo. E iso a mí me parece que é moi necesario en estes momentos. IPDR vai apoiarlo e votar a favor. Solo pedirle unha cousa, señor alcalde, que se lle informe aos veciños e se lle dé todas as facilidades posibles para que vexan as súas parcelas, como poden quedar afectadas, etcétera, etcétera. Nada máis. Gracias, señor García Pose. Señor Chouza. Gracias. Bueno, en relación a este punto, el Grupo Municipal Ciudadanos, como no podía ser de otra manera, está a favor de la construcción de un nuevo polígono industrial. Lo llevamos en nuestro programa electoral y entendemos que es imprescindible para el desarrollo industrial de Ribeira. Pero dada la importancia del mismo, entendemos que para su aprobación es necesario un estudio más exhaustivo. El tiempo que se ha dado a los grupos municipales para el estudio del mismo no es suficiente,
por lo que solicitamos que este punto del orden del día sea aplazado para un próximo pleno o que se convoque un pleno extraordinario en el que el único orden del día sea la aprobación de dicho proyecto. No se puede tomar una decisión tan importante sin conocer más detalles, analizar otras ubicaciones que parece que pueden ser factibles y consensuar con las partes afectadas en el mismo. Si nuestra propuesta no es aceptada, votaremos negativamente esta proposición. Señor Chouza, señor Ben. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor alcalde, benvido á iniciativa de facer o chan industrial, porque vostede durante a campaña dixo que o polígono industrial de Ribeira era o porto pesqueiro. Nós, durante a campaña electoral, apostamos pola creación ou ampliación do chan industrial. Espero que os plazos no tempo sexan o máis breves posible para a súa execución. Apuntar que no punto primeiro hai que correxir o linde no titular da proposta, porque aquí está AG11 e oeste da estrada, e realmente é o punto este, non oeste. Tanto no titular como aquí no punto primeiro de iniciar os trámites. Gracias. Eu dixen que a lonja era o gran polígono industrial que eu había feito, ou todos habíamos feito. Cando me dixeron, non fixo usted suelo industrial, e dixen, home, a gran industria de Ribeira puxenlle 18.000 metros cuadrados, que é o que supón a nova lonxa, e que ademais están cheos de xa de solicitudes, cada unha, foi o que dixen, non que non quixera máis polígonos industriales que a lonxa. Señor Vázquez Cobes, ten palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, sempre que tratamos este tema me dá a sensación de que están esperando que o portavoz do BNG fale do macropolígono do bipartito, verdad? Pois non vai ser así. En este caso voulle falar do ano pasado da proposta de planificación sectorial que fixo a Xunta de Galicia de Áreas Empresariais de Galicia e que foi aprobada no DOGA do 28 de maio do ano pasado, o sea, fai nada. ¿Verdad? Esa proposta se prevía o chan industrial para toda Galiza hasta o ano 2024. E na zona do Barbanza só contemplaba unha actuación, que era o polígono comarcal da Barbanza. Ahora, que temos? Temos que o Concello fai unha proposta dun polígono a 200 metros na zona máis próxima do que programa a Xunta. Eu, a verdad, o que lle digo é, señor alcalde, temos un goberno na Xunta de Galicia que fai unha proposta e temos un goberno no Concello que pasa da proposta que fai o seu goberno da Xunta. Non sei se é que non se fía vostede do goberno da Xunta ou cal é o problema, pero o certo é que vostede fai unha proposta de 100.000 metros, a Xunta fai unha de 900.000, por que non mete esa de 100.000 dentro do parque dos 900.000, como se fora a primeira fase do parque da Xunta, e traballan conxuntamente a dúas administracións, que é o que teria que facer, e así terían o noso apoio. O polígono que vostedes propoñen na Cañoteira, según a nosa opinión, ten un calvario de trámites, un auténtico calvario. En primeiro lugar, xa non saberemos, porque isto vai para máis de 3 anos, se a Xunta será a que é agora, cando empecen as cousas, verdad? E moitos destes trámites xa estaban feitos no polígono comarcal. Mire, hai un trámite que vostedes non contan. Vostedes, cando falan do plan parcial, non falan do plan urbanístico, non falan que ten que salir a concurso. E creo que ten que salir a concurso porque seguramente será, como era o da Carvalla, de máis de 60.000 euros. Pero mire, este polígono, vostedes o teñen proyectado facer a cabalo da autovía. Eso fai que se perda moito terreo, que será terreo de protección da autovía. Polo que, ademais, fai que haxe unha gran aglomeración no resto do espazo e que vai provocar unha alta densidade de ocupación dos espazos libres. Desde o punto de vista, digamos que ético, estético e da paisaxe, nós consideramos que é demagóxico, señor alcalde, contar esa franxa de protección da autovía como se fora unha zona verde. Porque a experiencia demostra que nunca vai a selo, porque sempre son espazos que quedan residuais e que na maior parte dos casos sirven para almacenar materiais, entullos, lixo, en fin, que van crear, na nosa opinión, unha mala imaxe que se vai ver desde a autovía.
E creemos que debemos de cuidar tamén a imaxe de Ribeira porque somos un concello de interés turístico. Mire, eu non son alá un gran experto, pero intentei asesorarme algo. O deseño que nos presenta este polígono que se ve aquí, que é cunha estrada central e naves pegadas en ambos os dous lados, pois crea un impacto de masa, porque se crearían moitos espazos conxuntos e sin espazos valeiros entre elas. Se crearían problemas de circulación. Apenas hai espacio para aparcar e para manobrar. E isto ven agravado porque o diseño que eu teño aquí é un diseño que se chama, según parece, en cu de saco. Que quere dicir isto? Pois quere dicir que é un polígono sin saída. A xente que queira sair dese polígono ten que ir abaixo e dar a volta nunha rotonda para salir para fora, verdad? É dicir, que haberá unha mala fluidez do tráfico. Os equipamentos que vemos aquí, según os expertos tamén, os expertos que eu mirei, están colocados en zonas residuais do polígono, cando, según din tamén eles, o mellor sería que estuveran no centro do polígono. Vostedes, cando fan as estimacións, fan as estimacións de o metro cadrado a 4 euros. Na Pobra, fixérono e saliu a 6, ou máis, Sí. Estiman vostedes o coste de urbanización tamén moi baixo. E eu creo, e polo que din os expertos, que seguramente haberá que facer unha rectificación co cual se vai incrementar o precio das parcelas. As parcelas vostedes as poñen a 76 euros. Saldrán. Mire, en Rianxo están a 52. Por 1000 metros que merque un empresario aquí, vai pagar 24.000 euros máis que o que pagaría en Rianxo. E na Pobra están a 75. A verdade é que nós pensamos que produce un importante impacto paisaxístico e ambiental. E vostedes non falan nada dos residuos. Non sabemos como se van a depurar, a donde van ir, como van ir. E claro, había unha depuradora propia, señor alcalde, pero non me interrumpa, por favor, que estou na miña palabra. Estoulle dicindo que esta industria que supostamente vai transformar peixe, vostedes non dicen que van facer cos residuos, ni a donde van ir, ni como van ir. Vostedes tampouco falan da contaminación ambiental. Vostedes non falan do cheiro. Non sabemos se vai a cheirar en Palmeira, se vai a cheirar en Deán, pero ali onde está pode que sea así. En experiencia de cheiros en Ribeira temos bastante. Mire, a nós, bueno, xa que vostedes abandonan o proxecto comarcal, nós creemos, o noso grupo municipal cree que o mellor é centrarse no máis correcto. E o máis correcto para nós sería ampliar o Xarás. Porque iso melloraría a economía da aglomeración, na que máis servicios repártese mellor entre máis parcelas e se crearían sinerxias. Verdad? A ver, pódese incluso facer a cabalo da autovía, como vostedes propoñan na Cañoteira. Efectivamente, perderíase terreo, como lle dixen na Cañoteira, pero que aí temos 42 hectáreas, que son 420.000 metros cuadrados. E ese chan de protección que podemos perder, temos a posibilidade de crear moito menos impacto, porque hai moito máis chan. Para nós, para o noso grupo municipal, xa o temos comentado outras veces, non ten ningún sentido espallar as zonas industriais polo concello, porque estragan máis a paisaxe da Barbanza. Por que queremos estragar a paisaxe da Barbanza con polígonos pequenos de 100.000 metros cuadrados que non teñen continuidade no futuro, podendo ampliar o Xarás, que sería o máis lóxico? Ademais, está conectado directamente ca autovía e tamén se evitaría abrir novas vías de tráfico que seguramente poden crear novos problemas. Eu lle digo, se modificamos o plan xeral, modifiquémoslo para mellor, porque a min, se fai esta modificación, vai ser para peor. E por outra parte, miren, a verdad, nós levamos moitos anos reclamando a creación de chan industrial. O señor Vilas já acaba de comentar que nas eleccións foi un dos temas máis candentes e tal, non? Porque pensamos que é fundamental para combater o desemprego. Quizá unha das
principais medidas que hai que tomar para crear emprego é crear chan industrial, que en Ribeira non hai. Pero mire, vostedes aquí seriedade moi pouca, moi pouca. Porque levan vostedes aquí máis de 20 anos gobernando este concello e van sementando polígonos por todos lados. Temos o de Couso, o de Artes, o do Xarás, propuxeron a Carballa, ora propoñen este. Realmente, o que amosa todo isto, señor alcalde, na nosa opinión, é improvisación. E creemos que crea inseguridade, que crea incertidume na xente que ten que crear os postos de traballo, que son os empresarios. Claro, porque o ano pasado era Carballa, agora é a Cañoteira. É falta de seriedade e a falta de planificación. Mire, un polígono industrial, nós sempre dixemos, levamos 4 anos dicindo que é un tema estratégico para esta cidade. Os temas estratégicos para esta cidade hai que falalos con todo o mundo. Cos empresarios, que supoño que xa falarán. Cos grupos políticos, que non o falou. Non, perdone. Vostede non está o seu proxecto, é o que queira votar que vote, e o que non queira votar que contre. No, espere. Usted preguntou a nós que sitio lles parece adecuado para facer isto. Reunímonos un día os grupos políticos para falar, hai que facer un polígono, onde credes vos que tal? Non, señor. Vostede non dialogou con nós, ni nos comentou nada. Usted o que nos pide nos presenta é verdad. Este é o segundo que nos presenta. Primeiro foi da Carballa, este é o segundo. E nos dice, oye, este é o polígono, votades a favor, aí o tedes. A conclusión que quito, señor alcalde, é que este polígono é o polígono do goberno do Partido Popular. Como o da Carballa o foi antes. E lamentablemente, e digo lamentablemente porque a mí, que coste, que me gustaría votar a favor dun polígono industrial. E se o fai, na nosa opinión, como sería mellor no Xarás, nós votaríamos a favor. Sabendo que non é o sitio ideal, cuidado. Pero que se pode facer o mismo continuación do Xarás, porque hai máis espacio. Nada máis e moitas gracias. Vamos a ver, hai unha cousa antes de que interveña a señora Pouso que ten que quedar clarísima. Cada vez, isto é un estudio de viabilidade de todas as opcións que había en Ribeira. Este alcalde sempre, cando tiña incluso maioría absoluta, dixo que non cambiaría o plan xeral sin o acordo mayoritario dos grupos. E podíamos. E truxemos precisamente o mesmo lugar que agora propoñemos, pero na parte señor Vilas, que é a oeste. Mira, vaya para lá, norte, sur, este, oeste. Se usted vai para Santiago, é o oeste, que é onde se quer facer. Non falla a brújula. Mire. Bueno, vamos a ver. Exactamente. Vamos a falar claro. Sempre dixeron, inviable Couso, plan de litoral. E eu tamén, sendo alcalde, non se facería. Xarás tiña un grandísimo problema, un coste ambiental terrible e un coste económico terrible, aparte de un coste social seguramente tamén polas lindes e as propiedades que ali teríamos que acordar. Sempre nos dixeron, estou falando de Ribeira, porque o que faga a Xunta faino a Xunta. Ribeira ten que solucionar os problemas de Ribeira. Así fagan 300 polígonos comarcales. Vale, no 2025 ainda non o veu usted nin eu. Vale, déixeme ahora falar, que vostede non sabe por onde poden salir os servicios cando estemos a 500 metros, pero sabe onde vai a salir alá no medio da curata, eso sabe. Ben, entonces, unha vez que estudiaron e dixeron na Carballa. Eu cheguei aquí e tamén diante de todos os grupos dixen, se non hai acordo e sobre todo se hai conflictividade social, buscamos outro sitio que tamén tiñan, que tamén o mencionamos, que era na parte de arriba, que a señora García Pose sempre lle gustou, por certo. Mais cada baixo. Efectivamente, falamos coa xente, falamos á asociación de empresarios, parecía un lugar axeitado, verdad? E
dixemos que non a ese lugar por esa razón. Moitas fincas en suelo rústico, etcétera, etcétera. E ademais, un dos poucos sitios no Concello onde se siguen traballando. Polo tanto, mirouse a opción de arriba, que despois falarei das condicións, simplemente quería para matizar eso de que non se falou cos grupos, e dixemos, eu sí, que a Asociación de Empresarios é con bastante máis xente. Usted estaba en la reunión. Es que usted necesita mucho tiempo, señor Chouza, para mirar las cosas. En la reunión, con el señor secretario delante, pero yo no le di las alternativas y no se habló. Y se dijo que la que yo proponía era esa. E díxenlle tamén unha cousa que ten que quedar moi clara, señor Chouza, que lle dixen eu en Ribeira non teño ningún problema con ningún de vostedes. Unha vez identificado un problema, darlle unha solución. Porque non hai ningunha diferencia ideolóxica que me separe de unha boa solución. Vale, pois entonces por eso unha vez que se analizou se propón isto e dixen, se teñen outra mellor, non la din. Ahora, a min que non me digan que a mellor é un polígono, cando hai 100.000 metros enfrente da Puebla sin vender. É unha administración, antes poñían o chan por se viña algunha empresa, ahora só lo ven si ten xente que o queira comprar. Eu estaría disposto a cambiar se facemos unha exposición pública e consigue que haya xente interesada para o seu macropolígono. Porque eu estoulle dicindo que hai 50.000 metros máis de Ribeira xa en estos momentos garantizados. E usted me está dicindo unha hipotética 17 millóns. O que? Pero non lle estou dicindo que en Xarás. Primeiro, é inviable que é unha machada urbanística, pero si o que é canteira, a antigua canteira, deixeme escoitar, no outro lado da autovía, onde acaba o polígono, usted ve os desniveles que hai, é o pedrugallo que hai ali. É que, por favor, no sitio onde está o plan xeral, volvo a repetir que é inviable económicamente que se fixeron os estudios, e non baixa de 100 metros, é só un cachiño que está ali como antigua canteira, miden o impacto visual que ten. Pois ora imagínese todo eso durante 1,5 km cortado desde o outro lado. Machacamos todo. Acábalo de onde? Pero ustedes estudiaron ou falan por falar? Pero eu non lle digo que tuven que poñer a técnicos buscando todos os lugares que puderan ser axeitados. É que empezamos a poñer opinións, mire, así deixe, señora Pouso, xa acabo eu, porque senón, mire, xa lle contesto, porque senón vamos a ir ás 12 da noite sin falar. Mire, para empezar, vamos a leer o que queremos aprobar, porque ustedes falou dun proxecto, de que si en Espina, de que si en un fondo. Ese é un estudio de viabilidade para ver se ali era posible en boas condicións un polígono industrial. E dixéronos que sí, e dixéronos en que condicións. Pero ese será ou non será o que se vaya a facer, porque o que hoxe lle propoño eu a ustedes é iniciar os trámites que legalmente sean necesarios para proceder ao desenvolvemento e execución dun novo polígono industrial en esta zona. Sí, pero a partir de aí será el proyecto el que determine cómo tiene que ser, no tiene que ser, si es en saco, si no es en saco, etcétera, etcétera. Comunicar el presente acuerdo a quien tiene el contrato con el ayuntamiento, que es los redactores del plan xeral, a los efectos oportunos y facultar al alcalde para garantizar a efectividade deste acordo. Por qué? Porque eu lle dixen a vostedes, acórdeme claramente, porque ao final vamos a ter que ler todas as actas, que a mí me votarán por ser mal alcalde, pero non por non traballar e non propoñer solucións. E, polo tanto, que eu iba a poñer solucións en riba da mesa. Pero que eu non iba a gastar os cartos dos ribeirenses sin que previamente no pleno houbera unha conformidade con eso. Porque non me podo poñer a traballar para que despois vostedes que teñen maioría, frenen eso. E, polo tanto, como ninguén, a pesar de que eu lle ofrecín a todos vostedes apoiar a este goberno sin ningún tipo de condicións, ainda estou esperando a primeira chamada telefónica, vai a ser este alcalde, tal como lle dixo, que vai a dicir, problema de Ribeira, cal é? Suelo industrial? Solución. E se a súa é a mellor camiña, vou yo aceptar, porque volvo a repetir que non hai condicións
de ningún tipo, e menos ideolóxicas para buscar un sitio mellor que outro, vale? Dito eso, unha cousa é desenrolar un chan local, que xa tiñamos destinado uns e outros no noso plan xeral, e outro un polígono comarcal. Por lo tanto, un é competencia da Xunta e outro é competencia do Concello. Mentras eu sea alcalde, intentarei dar solución á demanda que temos en estes momentos dos empresarios locales, que me están demandando máis de 50.000 metros cuadrados. A partir de aí, as industrias que ali vayan pódense definir por ordenanza. Teñen que cumplir todas co plan de vertidos que vamos a traer ao seguinte pleno, que xa lle dixen no mes de outubro. E os servicios témolos absolutamente conectados en 1 kilómetro cos que van de Xarás. Por lo tanto, está estudiado o que non baixe pola Carballa, o que non cree problemas pola Carballa, e que se fora o mellor lugar. Mire, me dicía, si cambia el gobierno, igual se lo aprueban o non. Espero que non se meta un político en la decisión de los técnicos, porque estamos falando de un plan, cambiar o plan xeral do Concello, e esos son informes técnicos, medioambientales, non sei que, non sei cuántos, porque experiencias pode haber. Sería triste que volviéramos a esperar, porque non se respetan los informes que deben ser básicamente técnicos. Mire, si hai algo que coide máis o ambiente, o paisaxe con a zona verde, a min que mo digan, porque precisamente si se reserva a zona verde, primeiro é porque está a posible ampliación de unha da autopista, pois para o que sea, para o tren, para o que o futuro poda decir, e sobre todo se en algún sitio se pode reducir o impacto visual plantando especies arbóreas na zona verde. Por lo tanto, o resto, cada un terá que cumplir a ordenanza do polígono e só poñer as cousas na súa finca e non no que é de todos. Os 4 euros por finca, xa os pagamos. É o que se pagou ca depuradora en plan forestal. É o que pagamos no río Sanchanás aprobado por este pleno en plan forestal. É o acordo que teño con algún propietario para ampliar o parque de San Roque 4 euros. Vale? Entonces, cando vostede fala de 76 euros o metro cuadrado, primeiro está falando no peor dos supostos, cunha desviación do 20%. Vale? Vale. Pois cunha desviación do 20%. Normalmente o habitual en este concello é que a baixa sea do 20%. Vale? Entonces, hai cuestións diferentes. E despois está falando usted de un precio de coste que non é o mismo que precio de venta. Isto me vai a costar, que son 4 millóns e pico de euros, e eso repartido en metros daría eso. Pero eso non é o que costa. Para iso hai as axudas públicas, para iso tamén estaría a Xunta de Galicia, e, polo tanto, aí hai unha cuestión que debe quedar clarísimamente pois para todos. O dito, eu lle dixen que vostedes teñen a maioría, que vostedes tiveron ocasión de facer un goberno alternativo ao meu. Non quixeron ou non puderon. Iso non é o meu problema. Teñen democráticamente esa posibilidade. Eu lle ofrecín a todos e cada un dos grupos deste Concello, sin ningunha condición, acordos programáticos de legislatura, dos problemas do Ribeira, do que fora. Ninguén abreu a boca. Nin dixo nin pa aquí, nin pa lá. A miña responsabilidade foi a que lle expresei. Mentras eu sea alcalde de Ribeira, vou a intentar poñer unha solución en riba da mesa para todos e cada un dos problemas que ten Ribeira. Espero que o día que deixe de ser alcalde, como algún di por aí adiante, que só quede pois que empichar, e que o resto dos problemas que ten Ribeira estén todos solucionados. Aí eu espero velos a todos ustedes. Eu acabo de poñer a solución que fai que no ano 2018 poda ser unha realidade. Calculando uns 18-19 meses o que é o cambio do plan xeral, o poder incluílo nos presupuestos seguintes e o que pudera ser unha realidade en esta legislatura. A partir de aí eu non teño máis que engadir e só sometelo á votación dos presentes. Votos a favor do que é o acordo, que volvo a repetir, e iniciar os trámites que legalmente sean posibles. Votos a favor. 14 en contra. O resto, que neste caso son 7. Gracias a todos os presentes.
O seguinte punto é a modificación da ordenanza de terrazas, que simplemente é por simplificar o que eran as exixencias técnicas, de visado, de proxecto, que simplemente é unha solicitud agora acompañada de un plano. Teñen vostedes a palabra, o que queira tercela, señora Elorduy, ten a palabra. Pues otra vez apoyar esta modificación porque se trata de agilizar y de simplificar la licencia de las mismas, que hasta ahora tardaban muchísimo. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Elorduy. A verdade que tiñamos un problema no sentido de que ao final, por solicitude, solo prácticamente o 15% das terrazas facían a solicitud e o resto iba o seu cobro a través do vigilante de rentas, co cual ao final teñen que pagar o que é a taxa anual, que tampouco é excesiva, pero non deixa de ser anual. O segundo ano xa teñen a posibilidade de acceder ao que é os horarios da terraza turística, non? E agora o único que pretendemos é eso, que en vez de exigirse para o que é unha terraza normal que non leve instalación fija, pois o mínimo posible de requisitos para intentar pois que cada un de os hosteleros poda solicitala e tela de alta desde o primer momento, que non lle tengamos pois que aplicar a taxa máxima anual, que é unha, de verdade, pois é algo que non ten moito sentido. Entonces, se lle parece, pasamos a aprobar a modificación de ordenanza de terrazas, en concreto a modificación do artigo 29, votos a favor, unanimidade, gracias aos presentes. O seguinte punto é a aprobación dos festivos locais. Como ben saben, este pleno acordou que un deses festivos fora o Día da Dorna. Este ano 2016 non hai posibilidade, posto que é domingo, entonces se propoñen os que veñan sendo tradicional durante as últimas décadas, é dicir, o martes de Entroido é a festividade da patrona Santa Uxía. Se algún grupo quer intervir, se non pasamos directamente á votación. Votos a favor da proposta, unanimidade, gracias aos presentes. O seguinte punto é a inclusión de inventario de bens de dous locais que estaban na entreplanta de Avenida Rosalía de Castro, é dicir, onde estuveron servicios sociales antes os xuzgados, que aí había un problema para poder registralos, fomos quen de solventar ese problema coa propiedade, e, polo tanto, pois en estes momentos xa estamos en disposición de incluílo no inventario. Aproveito para decir que o inventario, o que é o novo inventario, non o inventario, porque este concello ten un rexistro de bens ou o que é, pero non ten actualizado, nin pasou a exposición pública, ni todo eso. Nos xa o contratamos o ano anterior, en estes momentos está a informe técnico, e, polo tanto, espero que sea unha realidade a aprobación desos traballos canto antes, non? Entonces, os grupos que deseen intervir, señora García, pois. Nos votamos a favor, solamente decir, señor alcalde, que Plaza de Pablo Neruda é Rúa de Correos. Non existe xa como Rosalía de Castro. Ten vostede toda a razón. O outro non sabemos ben se era oeste ou oeste, pero en este caso, polo menos ten razón. Depois co señor Vila, seguro que os dous nos poñemos de acordo, encontramos o norte, seguro. E a partir de aí, xa sabemos para onde. Entonces, señor secretario, si se pode corregir, pois mellor. Si, señor Chouza, ten a palabra. Gracias. Bueno, en relación a este punto del orden del día, donde se somete a votación la inclusión en el inventario de bienes inmuebles de dos locales para su posterior cesión a los sindicatos UGT y comisiones obreras, quisiéramos efectuar las siguientes consideraciones. ¿Por qué dichas fincas no estaban incluidas en el inventario anteriormente, dado que estaban debidamente registradas, una en el 2012 y otra en el 2014? ¿Tiene el ayuntamiento en estos momentos algunas propiedades en la misma situación, es decir, registradas y no incluidas en el inventario? Desde el Grupo de Ciudadanos hemos presentado una moción urgente en relación al inventario de bienes inmuebles, por lo que no nos extendemos más sobre este tema, pero queremos hacer constancia de que no nos oponemos a sucesión a los mencionados sindicatos, pero no votaremos a favor de este punto hasta que no se nos dé respuesta a lo demandado en nuestra moción de urgencia. Gracias. Son dos cosas, señor Chou. As fincas que agora se propón a inclusión, ninguna das dúas estaba registrada. O que pasa que na mesma propiedade, digamos, había unha propiedade que xa era do Concello, que era a que estaba registrada, e unha propiedade que non pudemos registrar porque non estaba, en aquel momento foi unha cesión do construtor,
e non se había feito ben o trámite, tuvemos que volver a contar con el, a súa aprobación, firmou, e esas son as que unha vez que se puderon registrar, ahora o que se solicita é incluílas no inventario. Se vostede quer que na incluamos no inventario, na incluímos, pero parece normal que se logramos que se registre unha propiedade, que se incluya no que é o inventario. En canto a súa moción, que se quer despois, a ver se chegamos ás de urgencia, a debatimos, volvo a repetir que xa está adjudicado os traballos do inventario municipal e que en estes momentos está simplemente a información de cal foi a empresa que mellor oferta técnica fixo, non? Esa é unha eiva que tiñamos e que non significa que nós non teñamos constatado todos os bens que teñen o Concello, que pasa que, evidentemente, hai algúns vías públicas, etcétera, etcétera, que non están suficientemente acreditados, pero aquí calquer persona deste pleno sabe que habitualmente o ano traemos cantidad de bienes para incluir no inventario municipal, como é o caso. Se non estaban incluídos, era por eso que lle digo, non? Entonces, señor Vilas, si ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, hai que correxir o que son a descripción, pero tamén hai que correxir o que é a finca registral en sí, os lindeiros. O sea, xa que se vai a registrar ou se vai a inventariar ahora mismo, pola Rúa de Correos actualmente xa ten acceso, que é o acceso propio, e aquí pois non está, pon a Rúa de Correos por onde conta cun posible acceso futuro, xa que se encontra a nivel. Entonces, correxir o que son os lindeiros perfectamente, nada máis. Nada, señor alcalde, non estamos de acordo que se incluyan porque levamos ao largo destes anos incluindo cousas que estaban sin incluir e nos alegra que se vayan incluindo, claro, a ver se se arregla dunha vez o inventario. Moitas gracias. Eu así espero, non? Entre outras cousas, porque o inventario ten unha cuestión, non? Que o que a lei pon por encima e dá como garantía de propiedade o rexistro da propiedade. É dicir, poden estar unhas cousas no inventario que, como estén registradas, ten valor probatorio o rexistro e non ten valor probatorio o noso inventario. O digo por algunhas fincas que xa lle dixen cal é a problemática, que temos a oferta encima da mesa, ou ben ir ao xudgado, ter o 100% de posibilidades de perdelo, e ainda por encima perder unha, digamos, unha inversión municipal, ou ben chegar a un acordo e facerse o Concello con elas. A min, evidentemente, creo que defender o Concello é facerse con elas. Ora, se así non é, pois acabará no xudgado contra o Concello. Por iso eu creo que é tan importante ter ao día o inventario, non? Para non levar sorpresas como as que hoxe en día ainda se pode levar, non? Entonces pasamos a votar votos a favor do que é esta proposta. Abstencións a favor, perdón, votos a favor. Abstencións en contra, queda aprobado con 18 a favor e 3 en contra. A partir de aquí, se lle parece, entramos en proposicións. Bueno, a primeira é do Grupo Popular sobre os refuxiados, pero posteriormente no punto 11 hai outra de Cidadáns tamén sobre a crisis migratoria e refuxiados. No 13 hai unha proposición do Grupo Socialista tamén que ten que ver cos refuxiados e agora presentaron por urxencia unha moción de 3 grupos conxunta, o cual, se lle parece, supoño que retirarán as individuales que teñen. Se lle parece, o que facemos é votar a urxencia da que vostedes presentaron conxuntamente. Se se acredita a urxencia, pois debatimos conxuntamente o que é as propostas de cada grupo. Como eu xa yo adianto, o sea, a intención deste alcalde é que se pudera chegar a un acordo de todos os grupos, senón acabaríamos votando pois todas as propostas que hai en riba da mesa. Entonces, cada grupo vai a intervir unha vez. O digo porque, inda que é conxunta, pois debían, entendo eu, a non ser que estimen outra cousa diferente, pois todos os grupos manifestar si queran ahora a súa posición
e tamén a posición sobre o que eu lle comento, se é posible suspender o pleno para chegar a algún acordo conxunto, e se non, pois votaríamos as dúas propostas, non? Que en definitiva pois amosan a preocupación de todos os grupos. Sí, señor Chou. Bueno, vamos a ver. Por supuesto, nosotros vamos a solicitar que se retire del orden del día nuestra propuesta, pero nos parece muy curioso el tema porque esta propuesta que nosotros vamos a presentar, Partido Socialista, el BNG y Ciudadanos, es una propuesta clavada a la que se aprobó por unanimidad la semana pasada en Pontevedra, donde usted, su partido, está allí. Y es clavada. Entiendo yo que no sé por qué motivo ustedes no han querido firmar la moción conjunta. Por supuesto que sí. Vamos a ver. Envióuselle un correo ao portavoz e máis a Fabiola. Claro. Sí, ao correo oficial do Concello de Ribeira e despois tamén se lle notificou por teléfono que tiñen un correo. Entón esperamos. Eu notifiqueillo, entón temos o correo para demostrarlo. É que é un pouco triste ter estes malos entendidos, entendo eu, porque se eu lle estou falando de chegar a un acordo entre os grupos é porque temos intención de facelo. E máis, vostedes hoxe teñen unha proposta pois que non contaron con o noso grupo, non teñen ninguna obligación. A mí me chaman a atención. Non digo esta, digo outras que presentaron. Estas sí han contado. Bien, pero o noso grupo non ten constancia. Quero dicir que para facilitar o que foron as relacións entre os grupos e non ter problema entre os grupos, creamos un WhatsApp de portavoces. Porque, claro, eu estou mirando as miñas concelleiras e supoño que non me minten que non teñen constancia deso. Perdón, disculpe, señor alcalde, la prueba tiene que, me imagino que IPR no puede decir lo mismo, porque también la ha recibido. IPDR contestó. La ha recibido. Vale. Exacto. Sí. Se ha enviado a todos los grupos que estamos aquí presentes. Eu lle digo que o que teñen que facer para a próxima, para non ter estos... A ver, perdón. No. A través de los correos. Non se poñan agora a dialogar uns e outros. Vamos a ver, eu lle estou dicindo, pero quero simplificar a cousa. Quero decir que é un mal entendido. Se estou falando de que podemos chegar a un acordo aquí, pois xa me dirá. Entonces, si creamos un canal de comunicación entre os portavoces e que ademais así o alcalde se entera, porque, por exemplo, me extraña moito, por eso yo digo que ten que ser un malentendido que ningunha das dúas me dixera, oiga, alcalde, presenta os grupos isto e queren que nos unamos. Por lo tanto, xa lle digo, tiñamos total desconocimiento. Non digo que vostedes o canal que emplearan non fora pensando que íbamos a ter conocimiento. Por la razón que fora, por eso, sí. Pero, bueno, eu creo que da forma que nos falamos, vamos a votar a urgencia da súa proposición ahora mismo. Entonces, como nós non fomos partícipes de esa, digamos, inicial presentación, vamos a defendela a nosa, ustedes defenden a súa, e a partir de aí, se xa podemos chegar ao acordo, chegamos, e se non, suspendemos o pleno por un tempo prudencial. Entonces, se lle parece... Claro. Bueno, pois adiantamos o descanso. Entonces, como isto vamos a solucionar moi rápido, ás 10:15 pasadas reanudámoslo o pleno e agora, se lle parece, pasamos á alcaldía e aclaramos isto.